Es complicado porque podríase dar una respuesta muy simple diciendo, por ejemplo, que hubo determinados intereses de tipo ideológico, de tipo político, por presentar un relato alternativo, un relato distinto que o relato imperante, y o que todos creo que aprendimos con mayor o menor intensidad, pero bien siendo que todos aprendimos en escola, siempre. Es decir, o Reino de Galicia non existía máis que fragmentariamente, moi pequenos momentos, pero toda esta entidade que está saindo a luz e coa que o queremos presentar era absolutamente ignorada. De todas maneras, esta explicación é un poquinho parcial, un pouco incompleta, e polo tanto, pois non é absolutamente certa, porque debíamos ter sobre a mesa todas as perspectivas posibles para, a partir de aí, sacar unha visión un pouco máis ponderada. Vamos a ver, por unha parte é certo que no momento en que se conforma o que nos entendemos hoxe por Estado actual, o Estado español e todos os Estados europeos semellantes, que é un modelo de Estado liberal que nace a partir da Revolución Francesa e das campañas napoleónicas e dos movimentos burgueses en toda Europa, este Estado, que é o que tamén se deu chamar pois, o Estado democrático, vai ter necesidade para justificarse a si sí mesmo ou para presentarse con forza ante a opinión pública, vai ter necesidade de ofrecer un relato convincente. Por que motivo? Pois porque no antigo réxime, en realidade, esta forma de Estado non existía, sino que, en realidade, as organizacións políticas que había pois eran máis ben plurinacionais. A partir do século XIX, vaise considerar, desde a perspectiva deste novo Estado, vaise considerar que o Estado plurinacional adoece de alguna debilidade. O modelo vai ser o Estado xacobino francés. É dicir, un Estado, unha nación. Tamén estamos vendo que hoxe é o que se pretende en algúns casos. Uniformizar o territorio baixo a perspectiva do que é a nación dominante nese territorio. Ou seja, que parecía que o Estado tal como se herdaba do antigo réxime era bastante frágil, por eso se estaba vendo abaixo en toda Europa, claro. E parecía moito máis forte, en cambio, o concepto de nación. O que se vai querer facer a partir dese momento, desde principios do século XIX, polo tanto, é crear unha identificación entre Estado e nación, a pesar de que o propio léxico desde sempre xa era diferente. Todos entendían que unha cousa era o Estado, o poder, a monarquía, o que fose, e por outra parte era a nación, que tamén tiña unha definición moi clara, non hai que andar buscando e dir moitas voltas no asunto. Pero agora se vai intentar unificar. E a nación como se presenta? Pois a nación preséntase dentro dunha secuencia moi, moi, moi longa. Esta enorme duración da nación parece que obedece a uns designios que están por encima mesmo das persoas que a compoñen e que a organizan, sino que ten unha evolución que parte da prehistoria, canto máis atrás posible, mellor, e parece que desemboca necesariamente no actual. Ou seja, que, por exemplo, España non é, tal como nos a coñecemos, unha creación política do século XIX, ou se quere, de finais do XVIII. Non, que España é unha nación que se ven formando paulatinamente desde hai miles e miles de anos. Incluso hai unha recente obra de historia que é España 2000 años de historia. Xa hai título, non? Está asinada por prestixiosos historiadores. Entón, o concepto de nación parece moi forte, pero hai que xustificarlo históricamente. E entón, o historicismo, que vai ser a búsqueda destas raíces históricas, o historicismo vai ter un papel determinante na formación do Estado contemporáneo. Ben, no relato historicista que vai adoptar España,
Galicia, por unha parte, está de máis. Está de máis porque rompe a secuencia que se quere presentar. A secuencia que se quere presentar é a poder ser desde a provincia romana de Hispania, que non existiu nunca, ou un pouco posteriormente, a partir de aí, desde o reino visigodo, porque o reino visigodo presenta moitas concomitancias, por visto, coa España decimonónica, é un reino católico. España ten unha revolución burguesa bastante incompleta, que para algúns autores fracasada. Pues a España contemporánea, ao contrario, por exemplo, de Francia, que é laica, España é católica. O catolicismo tópase nos visigodos. Parece que algo que se está totalmente incrustado no ADN de España, na xenética española. España ten que ser católica, porque os visigodos eran católicos. España non ten que ser republicana, ten que ser monárquica. Entón, tamén os visigodos son unha monarquía. España ten que ser una. E entón, os visigodos chegaron a ter un reino que unificaba toda a península ibérica. Aí quedou o accidente de Portugal na España contemporánea, non? Que non se terminou de asimilar, sempre se considerou algo un tanto excepcional. E outro factor importante, naturalmente, para que se trate dunha España liberal, é que ten que haber algún organismo deliberativo, alguna asamblea, as cortes, ten que haber un congreso, un senado, en fin, ten que haber este organismo típico da democracia. E tamén se crea a topar o seu primeiro representante, a súa raíz máis profunda, tamén os visigodos, os famosos concilios de Toledo. Entón, o reino visigodo é o punto de partida forte. Claro, aí fallaba algo, ademais da presencia bizantina no sur da península, fallaba a existencia do reino suevo. Como se asimila o reino suevo? Bueno, pues a poder ser, non se asimila. E de aí hai un cataclismo desde o punto de vista desta España decimonónica. Pensemos que no século XIX van a estar moi en boga todas estas ideas biologicistas das razas que se inventan nese momento, que logo designaron o que designaron. Aparece o concepto de raza entre os seres humanos. E claro, España contemporánea tiña que ser moi europea, polo tanto, a poder ser o máis área posible. Pero chegaron os musulmáns e nos fastidiaron todo o asunto. Entón, que se vai? Bueno, pues ese o outro, a gran crise de España, a perda de España, que se chamou, pero que afortunadamente se recupera en Asturias. Asturias se crea un reino que resiste e que depois pasa a León, pasa o reino de León, ven a Reconquista, e entón os visigodos parece que salvan, hai unha ponte aí pola que salvan esa catástrofe africana dos muros, se salva e se vai reconquistando a península e ademais repoboando, para que non quede un muro, vai se repoboando. E de entón, do Reino de León, pasase a Castela, a que ademais a historia tradicional lle dá un nacimento que se adianta en 100 anos ao Real, porque o ponen xa no século XI, e en realidad o Reino de Castela hace mediados do século XII, bueno, e de Castela, xa, lóxicamente, ven reis católicos, e aí confluen dúas historias potentes, que é a historia de Castela e a historia da coroa de Aragón con Cataluña. Os suevos e un reino que se chame galego sobra. Entón, hai un relato determinado, un relato historicista, que é o que se acepta, e tampouco é que haxa, vamos a ver, tampouco é que haxa unha mala intención e que haxa un desexo exprofeso de deixar a Galicia fora de xogo. E aquí temos que introducir outro factor para completar esta idea que creemos que se asusta bastante a realidade. E outro factor é que, en realidade, este esquema historicista oficial academicista español non ten que loitar contra outro esquema histórico alternativo en Galicia, porque prácticamente non existe. E isto non quere decir que Galicia non chegase puntualmente á creación da historia contemporánea, porque Murguía, Vicente e López Ferreiro están xusto con puntualidade aí, están, pero a historia de Galicia, ao contrario do que pasou, por exemplo, con Cataluña, non ten unha evolución acumulativa e que vayamos pasando
dos pasos previos a otros posteriores, engrosando todo o noso patrimonio de coñecementos, todo o noso volumen documental e de fontes, senón que vimos a saltos. Cando morre Murguía, pues, en realidad a historiografía galega está atravesando un momento xa desde unas décadas antes, desde finales do século XIX, está atravesando unha profunda crise que se corresponde con unha crise pois, do movimento nacional galego. Nos anos 20, os homens da xeración nos recollen a preocupación e volven a traballar, pero prácticamente parten de cero, porque a historia, pensemos que a historia de Murguía e de Viceto é que non se reeditaba, era prácticamente desconhecida, e os incluso movémonos con reedicións facsímiles. Non era desconhecido. A xeración nos sabemos o que lle pasou. Chegou 36 e é laminada totalmente, e entón vai tardar moito en recollerse o traballo de investigación de historia de Galicia. Por tanto, eu diría, e xa resumo e remato, que por unha parte hai unha intencionalidade política de demostrar que o Estado español é igual a nación española e que ten unha longa historia que vai conducindo ata onde se chegou, e por outra parte hai unha debilidade historiográfica por parte de Galicia que é, por tanto, incapaz de presentar un escudo e unha alternativa fronte ao relato oficial.